de que me comentaches antes da transhumancia, que practicabas a transhumancia. Que é iso? A transhumancia pois consiste en levar a cambiar as colmenas no inverno para outros sitios, que sean máis benignos que, por exemplo, aquí na liña, levaba justamente para Pontevedra, para o lado do mar. Mira, se era interesante que incluso a reina non paraba de poñer ovos, mentre que aquí se para, o que chega a outubro, deixa de poñer. Lá seguía poñendo, tamén logo, a principios de enero xa había enxames, cousa que aquí a principios de enero non se pode nin pensar eso. Que aquí está totalmente paralizado eso cas baixas temperaturas que hai. E lá xa había boa produción de ovos, enxames e xa de todo.